E creacións deste tipo que poñen de manifesto o riquísimo potencial que Galicia ten a hora de producir proxectos, produtos culturais que enraizados na máis fonda tradición patrimonial e cultural de Galicia poñan a nosa lingua, a nosa música, a nosa voz na man de artistas da calidade como a que, das que hoxe van ides falar aquí, que ao mesmo tempo foron capaces de sacar un froito dun produto audiovisual de primeira magnitude, pois é o que perseguíamos desde o principio, que circule por todo o mundo, levando noticia do que somos capaces de facer, e de que como pobo, como terra, como país, como galegos e galegas. Baixo esa premisa, o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, presentou cos músicos David Salvado, Franci González e Cibrán Seixo a peza Cantar do Liño e Maneo de Xaviña, creada ex profeso para o Fondo Xacobeo e de Reactivación Cultural do Goberno Galego co gallo da pandemia sanitaria. Gravada nun entorno paradisiaco en pleno Camiño de Santiago, na Ulloa, está inspirada nos oficios e tradicións máis arraigadas en Galicia. É un vídeo como moi honesto, non? É un vídeo que facemos na nosa finca, no Camiño de Santiago no que vivimos, cos nosos cabalos, entre amigos que cantamos todas as semanas. Para min é a honestidade total, non? Gustaríame que houbera máis respeto ao paisaxe. Xa en todo Galicia, pero sobre todo no Camiño de Santiago, que estamos vendo un desastre, para min, un desastre ecolóxico ecolóxico e paisaxístico, que no Camiño de Santiago, onde levamos vivindo 6 ou 7 anos, que se estén plantando eucaliptos ao pé do Camiño de Santiago. Creo que debería haber un control. Para min o vídeo amosa a beleza do Camiño de Santiago, a beleza de sempre, ¿no? Do Camiño de Santiago, cando a xente andaba a cabalo, cando a xente iba a andar no tempo natural que estaba falando Dani. Disponible para o público en YouTube, pasa xa a formar parte do fondo cultural co que se intenta rescatar o sector da crise que atravesa.